Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Hola amigos, moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia este domingo 18 de agosto. Bueno, teremos un tempo máis ou menos, está aí, ata hora ainda 12 gradiños. Vai haber chaparróns dispersos, a humedade 94%. Está comigo Francis Queijo. Que tal, Francis? Moi bons días. Moi bons días. Bueno, o noso WhatsApp para enviar mensaxes é 092 001 232. Pois dito todo isto, empeza Sempre en Galicia. O pasado venres, o Patronato da Cultura Galega homenaxeou os represaliados e mortos antes, durante e despois da Guerra Civil no chamado Día da Galicia Mártir. Todo elo representado na figura de Alexandre Bóveda, asesinado na Costa da Caeira, concello de Pollo, alá en Pontevedra. Un mártir que, como dicía o historiador Antón Fraguas, matárono por un forte convencimento de que ele era un home que xamais fixo mal a ninguén, solo por estar preocupado por Galicia e por pensar libremente en un país que empezaba a nacer. Pero, como Bóveda, amigos, foron moitos os mártires, os aldraxados, os masacrados, mulleres violadas e asesinadas. Pilar Boela Piedra é unha escritora e profesora galega nacida en Calo, en Teo, autora do libro Ácaros Verdes. Pilar escribe un desconsolador artigo en un libro titulado Homenaxe aos represaliados que ela titula O Garabanzo Negro. Di así: Eran as 3 da mañá e a lareira estaba acesa na cociña. A gramalleira, o trespés que sostiña un pote de auga con 2 coles, unha presa de fariña milla para engordar o caldo e uns bolos do pote no fondo. Nada de carne nos tempos da fame, a pesar da moita substancia que achega un oso da soá, limpo de febra, pero con esa mantenza que só pode chegar á médula dun corpo. Era por novembro. Dormíase na cociña por mor de render o quente da lareira,
arrecunchados como podíamos. Meu pai, sentado en un tallo, colombo contra a porta corredeira. Miña nai, riba dun saco entre o chineiro e a parede. Eu, por ser o pequeno, tiña o privilexio de dormir máis preto do lume para evitar que me viñesen unhas frieiras que de todas formas habían chegar. Eran as 3 da mañá e eu daba voltas en riba dun saio, por trás do pote que aínda fumegaba, entre as ascuas que ardían no centro e a parede traseira da lareira. As cinzas que aventaba co meu alento, a feluxe que se desprendía de cando en vez do alto da cheminea e caía en forma dun pó fino, todo emburullado coa lentura dunha noite dun novembro chuvioso, formaban unha pasta negra que se me adhería á cara como unha carauta de piche. O garabanzo negro, así me chamaba a avoa cando me vía chegar a casa ao cabo do día, despois de brincar polas leiras, cunha liña de terra marcada por baixo dos ollos. Precisamente a avoa, ese bulto enloitado que se divisaba ao lonxe entre as paveas amarelas do verán, cando camiñaba pegada sempre a unha vara. A esa hora chamaron a porta, cando as últimas ascuas alumeaban por baixo da borralla, que estaba por baixo do trespés, que estaba por baixo do pote, que estaba por baixo da gramalleira, que estaba por baixo da cheminea, que estaba por baixo dun ceo que chovía a picho. Oíronse voces, moito barullo de homes. Miña nai rebuliu e uns tipos entraron cuns quinqués e ilumináronlle a cara maciada por falta de proteína cárnica. Cando a súa cara xurdiu na escuridade coa cor da macela, eu púxenme de pé no meu agocho. Coas palmas das mans cara adentro, peguei o lombo contra a parede de cachote ennegrecido, procurando a metamorfose, camuflaxe de borralla. Meu pai suplicaba e eu esluíame coa feluxe da lareira, formando unha masa compacta e negra, un neno de pedra enfeluxada, sen respirar. Amanece en la ría, todo es da mesma cor. Negro morte vai tinsindo en esas frontes a suor. Desolación. No porto as redes quedaron sen labor, sen argumento, quedaron esos hoyos a ilusión. Non me canso de soñar que cando saia o sol a praia limpiará e apague o meu televisor, que de tanta dor non para de chorar. Nunca máis, nunca máis, nunca máis,
veciños do lugar din que por aquí isto xa pasou. Din que choraba o mar, vagoas negras de soidade. Non me canso de soñar que cando saia o sol a praia limpiará e apague o meu televisor que de tanta dor non para de chorar. Nunca máis, nunca máis, nunca máis. A marea canalla dos piratas da mar. Nunca máis, nunca máis, nunca máis. A marea canalla dos piratas da mar. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, a propósito da película documental homenaxe a Alexandre Bóveda, exhibida o venres no Patronato da Cultura Galega, estamos en contacto co seu director Xan Leira. Xan Leira naceu en Bos Aires, onde iniciou os estudios cinematográficos. É conocido por os múltiples traballos fílmicos sobre a historia de Galicia. Entre estes exemplos podemos nombrar Alexandre Bóveda, unha crónica da Galicia mártir, que podemos disfrutar, como lles decía, o pasado venres. Pero ten desenrolado, entre outros temas, como Patagonia, Utopía Libertaria, sobre a vida de ese famoso Antonio Soto, ou a triloxía Castelao e os Hermáns da Libertade, onde, por certo, tuvemos a oportunidade de botarlle unha man. Tamén é autor de documentos biográficos de Díaz Pardo, de Neira Vilas, Lorenzo Varela, Pousa Antelo ou o noso lembrado e querido Luís Tobío. Amigos, Agatha Christie decía que para que unha historia sexa interesante debe de haber polo menos unha gota de sangre. E vaya se hai sangre nas historias de Xan Leira. Xan, moi bons días dende Montevideo. Bos días. Ese último comentario, é un comentario que é certo e que evidentemente o sangue forma parte tamén da propia vida, ¿no? O sangue nos dá vida e cando interrumpe no noso desenvolvemento é o que cortan de maneira importante, ¿no? A sangue, o fluxo, a alimentación, que eso é o que pasou coa sangue de Alexandre Bóveda e de moitos outros miles e miles de galegos e galegas que deixaron a súa vida loitando pola liberdade, pola democracia, pola autonomía de Galicia e polo benestar de todos nós. Xan, son moitos os persoaxes, escritores e historiadores galegos que botaron unha man en este traballo de Alexandre Bóveda, unha crónica da Galicia mártir. Que destacarías desta película, deste video? Bueno, este documental, como ben dís, conta coa colaboración de personalidades significativas
da historia de Galicia e fundamentalmente de todas elas que compartiron no seu momento con Alexandre Bóveda todos aqueles feitos que marcaron e siguen marcando a nosa historia como pobo, que foi de unha outra maneira o nacemento, a creación de unha alternativa de autoorganización como foi o Partido Galeguista, a loita desenvolta polo Partido Galeguista na redacción e opoñer organizar o referendo de autonomía do ano 36, que mayoritariamente votou polo autogoberno de Galicia. Polo tanto, os eixos temáticos que de unha ou outra maneira desenvolven todas estas figuras coas que eu contei, falar de Luis Tobío, Xaime Isla Couto, Xosé Luis Bóveda, Avelino Pousantelo, Elixo Rodríguez, Del Riego, Antonio Fraguas, Amalia Bóveda, en fin, son voces que califican de unha maneira moi directa, moi próxima con todos estes feitos que eu reúno en este documental de Alexandre Bóveda, unha crónica da Galiza Mártir. E por outra banda, tamén, se me permite, Toni, con este traballo tamén tomei conciencia da necesidade de seguir procurando testemunhas que salientaran, que rescataran toda esa traxedia que se desenvolveu en Galicia a partir do ano 36. Por iso tamén o título do documental, Alexandre Bóveda, unha crónica da Galiza Mártir, porque hubo milleiros e milleiros de persoas que non solamente perderon a súa vida, sino que moitas outras persoas, milleiros, a propia sociedade galega, foi destinataria do accionar represivo do franquismo naqueles anos e que todavía hoxe, de unha ou outra maneira, hai unha memoria sociolóxica que leva moitas veces a calar, a silenciar aqueles feitos. Xan, hai quen di, sin embargo, que debemos pasar folla. Como recibe a xuventude estes documentales que lles presentas aí en Galicia? Mira, sintonizar hoxe coa xuventude, eu creo que en calquer parte do mundo e baixo calquera temática que teña que ver cos elementos históricos, cos elementos vivenciais, como é neste caso, coa propia historia das sociedades, non é doado. Hoxe a xuventude, a xente nova, está en outras coordenadas de consumo cultural e artístico, polo tanto, bueno, temos sempre o compromiso e a intención de chegar a xente máis nova. De unha ou outra maneira, e por mor do 120 aniversario do nacemento de Alexandre Bóveda, que se conmemorou o ano pasado, acabo de editar, un pouco retrasado, pero o libro que se chama Alexandre Bóveda, Lume Vivo, Acesa Chama, que estamos en estes días presentando en distintos lugares de Galicia. É un libro fundamentalmente destinado a la divulgación histórica, e outro día, falando co alcalde de Pollo, onde presentamos o libro o venres pasado, eles están moi interesados en levar esta historia ao conxunto da mocidade de Pollo en este caso, porque evidentemente a xente nova descoñece estas historias, descoñece a propia historia de Galicia, porque digamos que nunca chegan a estudiar, a investigar e a coñecer a propia historia de Galicia do século XX. Polo tanto, bueno, o sentimento e o compromiso meu na realización de todo este traballo fundamentalmente é poder chegar a xente nova. Aínda que sempre estamos batallando contra un tipo de consumo
e de coñecementos sobre a cultura que é difícil de chegar a xente máis. Dentro de uns máis momentiños nova. vamos a estar a falar con Valentín Bóveda, que é o presidente da Fundación Alexandre Bóveda, que é neto de Alexandre. Como funciona esa agrupación cultural na Coruña e que dirixe María José Bravo? Como funciona? Bueno, eso é outra entidade cultural que non ten nada que ver coa Fundación Alexandre Bóveda. Entón, bueno, a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, polo coñecemento que teño, unha asociación que ten unha dilatada trayectoria, que ten, obviamente, un compromiso moi firme co que é o traballo da recuperación da memoria histórica e, evidentemente, é unha entidade senlleira no que é a recuperación da memoria histórica e do legado tamén de Alexandre Bóveda. Xan, este libro que estás presentando por ahora por aí, por todo Galicia, creo que por toda Galicia, eclipsa de alguna maneira os teus outros libros de historia dunha migración difusa ou a lingua galega e os fillos de María, ou parece que é máis importante? Cal deles é para ti o máis importante? Bueno, eu non podo definir cal pode ser o meu libro ou a miña obra máis importante. En todo caso, ti antes falabas da triloxía que eu fixen ao redor de Castelao e da historia contemporánea de Galicia. Esa triloxía que é Castelao e os Irmáns da Liberdade, Crónicas da Galiza, Mártir e Exilios, de unha ou outra maneira esas tres obras compendian o que é a gran historia galega do século XX. Por un lado, o desenvolvemento biográfico da figura de Castelao e o ideario do galeguismo. Por outro lado, Crónicas da Galiza Mártir é un ensayo verdadeiramente cinematográfico que afonda en unha metodoloxía represiva que se desatou en Galicia a partir do ano 36, que está fundamentado en esa película, que gustaríame o ano que ven, si podo viaxar a Montevideo, poder estreala en Montevideo. Foi estreada comercialmente na Argentina xa hai anos. Entón, bueno, esa peza é unha peza que afonda en todas as variables sobre a sistematoloxía represiva desatada en Galicia e o xenocidio implementado na nosa terra e as súas consecuencias actuais na nosa sociedade. E, por outro lado, está a película Exilios, que é o centro na figura de Lorenzo Varela, e que, bueno, que de unha outra maneira esas tres pezas son un mosaico da historia do século XX en Galicia. Pero, bueno, todas as películas, todos os libros teñen un fondo compromiso coa memoria, un fondo compromiso coa testemunha. Dime. Sí. Marchousenos a voz, foisenos a voz. A ver, vamos a ver si podemos contactar ahora. Temos unha pequena falla técnica que estamos tratando de arreglala. Un momentiño, por favor. Sementarei no viño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei no viño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un meniño revoldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexegueiros a froita verde roubou. Sementarei no viño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei no viño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un bello que dé consellos, un rostro de fume
sementarei, loguinho de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguinho de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un cantar de redención, un bello e novo cantar, que troque a desolación nun libro. Bueno, volvemos con Xan Leira. Estás aí aínda, non, Xan? Escoitasme? A ver, vamos a ver si podemos achegarnos a... Sí, Xan, estás por aí? Sí, Xan? Hola. Sí, Sí, escoitasme. aquí sí, escoito. Bueno, Xan, estábamos falando do teu traballo. Que resposta, que interés puxo en eso o goberno de Galicia? Sobre que tema falas en concreto? En xeral, en particular? No, referente aos documentales. Bueno, a ver, digamos, é unha resposta difícil. É unha resposta difícil porque, bueno, evidentemente as respostas son dispares, cada un presenta os proxectos, as entidades que teñen competencias sobre este tema, sexa a Xunta de Galicia, sexa as diputacións, sexa os concellos, e según os momentos, as circunstancias e tamén as sensibilidades persoais cara a este tipo de temas, son esas respostas. Eu, digamos, que non podo queixarme porque eu sei que o que eu fago ten moito de militancia cultural alrededor deste tema, por lo tanto, cada un pode ter unha visión moi particular sobre a maneira que pode ter un autor, en este caso eu, de abordar unha temática. En todo caso, eu estou moi satisfeito do que é a miña trayectoria, a miña filmografía. Eu levo máis de 60 documentais relacionados coa historia de Galicia, coa temática que ten que ver coa Segunda República, co galeguismo, co exilio, coa loita antifranquismo, coa migración. Eu creo que iso fala do meu da miña ambición e do meu compromiso militante pola historia e pola memoria de Galicia e porque esta historia e esta memoria se manteña viva e sexa coñecida no mundo adiante. Ese é o meu compromiso e así queda reflectida nas distintas proxeccións, exhibicións que teño feito en distintos países. Bueno, Xan, moitísimas gracias por este tempo que tuvemos un pequeno inconveniente técnico, pero xa está solucionado. Moitísimas gracias por a túa presencia. Bueno, moitas grazas a todos os ointes do vosso programa e mando por intermedio das vosas ondas un saúdo ao patronato, o meu agradecimento por dispoñer da estrea deste documental Alexandre Bóveda, unha crónica da Galiza Mártir, e sei que deixo vos na man de Valentín García Bóveda, vicepresidente da Fundación Alexandre Bóveda. Moitas grazas. Gracias a ti, Xan. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un meniño revoldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexegueiros a froita verde roubón. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar.
conte contos os nenos do cuco e do paspallón. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantor. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantor. Un cantar de redención, un bello e novo cantar, que troque a desolación nun limpo e carborión. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantor. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantor. Loco deixaime morrer entre dous regos queimado, cando veñan os solpones os meses famiados. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantor. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantor. Bueno, amigos, estamos outra vez sin salir de Galicia porque no outro lado do teléfono temos a Valentín Bóveda, que é o neto de Alexandre Bóveda. Valentín, moitas gracias por atendernos. Bos días. Bos días. Bueno, por aclarar, un dos netos. Claro, aí ten máis Alexandre. Valentín, dáselle a mesma importancia en Galicia que a que lle damos aquí en Montevideo e Bos Aires ao teu avó? Penso que se lle dá unha importancia diferente, porque a óptica coa que as sociedades, a vosa sociedade, a nosa sociedade se achega a figura Alexandre é distinta, posto que ali non se viveu a represión do que parte tamén ese símbolo que é a figura de Alexandre Bóveda, entre outras cousas, representa máis, pero un símbolo da represión no país. En cambio, a sociedade española e a sociedade galega aínda ten un pasado incómodo por solucionar. Co cal a óptica coa que vemos Alexandre responde ás diferentes perspectivas da cultura actual social. O problema que tuveron teus avós foron tamén problema de moitísimas familias, verdad? Pero Alexandre era un home interesante, como dice Antón Fraguas, era un home imprescindible, que nunca fixo daño a nadie, que o interés del era solo Galicia. Sí, totalmente correcto. De feito, temos que ter sempre claro un concepto, non? Cando falamos de Alexandre, ou cando falamos de Alexandre tamén no día de onte, non? Do día dos mártires galegos, que agora chamamos Galicia Mártir, día que se institucionalizou precisamente en Buenos Aires pola Irmandade Galega e por Castelao. O nexo que unifica a Alexandre a todos esos mártires que el representa precisamente foi esa labor que fixo. Non foron escollidos para asesinar por ningún tipo de azar, senón que xa estaban marcados pola militancia política, pola perspectiva progresista que tiñan por unha sociedade que era contraria á sociedade que despois se rebelou, porque non só se rebelaron os militares, pero apoiados por un sector social, indubidablemente, non? Claro. Eso fai que as vidas e o traballo das vidas deles foran ese mesmo nexo. Efectivamente, despois Alexandre falamos dun home, tampouco me vou a estender, que é unha figura poliédrica e complexa por todo o que fixo, pero falamos dun home que asesinan con 33 anos recén cumplidos. E xa participara na creación da Caixa de Pontevedra, no Estatuto de Galicia, no Seminario de Estudos Galegos, na creación do Partido Galeguista. É dicir, eu sempre explico que podíamos chegar a imaginar se vivira 33 anos máis o diferente que sería agora este país na actualidade. Valentín, túa nai falábache moito de Alexandre Bóveda? Miña nai moito, con quen tive menos tempo de falar, posto que a faciana política tratábase pouco, era con miña avoa, ca súa dona, con Amalia Álvarez, claro, porque efectivamente o asasinato supón un trauma familiar, é un trauma social que ainda estamos a solucionar. Entón falábamos moito da perspectiva como avó, como marido, como pai da miña nai, etcétera, pero da faciana política, da súa militancia, da súa visión económica falábamos menos, porque ao final era algo que a miña avó ainda lle doía, procuraba non tocalo, e nós, obviamente, procurábamos non tocalo tampouco. Como funciona a Fundación Alexandre Bóveda?
Pois a fundación, como todas as fundacións, está composta por un padroado de persoas moi diferentes. Neste caso sí que é unha fundación diferente a outras no senso de que non participa ningunha administración pública nese padroado. Bueno, porque polo de agora, efectivamente, as administracións teñen a súa complexidade a hora de participar económicamente nunha figura que aínda está por acordar. Claro, no sentido de decir, hai quen entende que Alexandre debe cumplir que cumple todos os requisitos, entendemos na fundación, que non só é para falar do persoeiro, senón para darlle a verdade, xustiza e reparación que pertenece ou que lle pertencen. Hai, bueno, pues partidos políticos que gobernan administracións que consideramos que mellor non estén porque non vamos a acordar nunca nesa visión. Sí, a fundación, é certo que polos recursos que temos centrámonos máis no Galiza Mártir ou na recuperación de memoria, máis tamén a ver se os poucos somos quen de abranguer a outra visión de Bóveda que é o Bóveda do resto do ano. Bóveda non pode ficar no seu día. Bóveda temos que falar de todo ese economista que entendía a sociedade bastante máis avanzada que aínda entendemos agora. Eso é o gran quif de Bóveda. Hai que redescubrir a Bóveda en vez de refusilalo, que a veces é o que ocurre aínda no presente. Claro, claro que sí. Valentín, sigues entregando os premios Galicia Mártir, sí? Sigues entregando. Este ano entregamos o 18 premio Galiza Mártir. Debería ser o 19, pero ano da pandemia quedou deserto por razóns obvias. Vamos, non se podía entregar, nin podíamos facer acto ningún. Decidimos pois non convocar a entrega do premio. Entón, imos pola 18 e grazas ao traballo este premio tranquilamente chegará aos 100, porque é certo que hai moitísima xente que o merece, porque hai moitísima asociacións, colectivos, persoas individuais que siguen traballando na recuperación de memoria, na posta en valor dos dereitos, etc. Co cal é un premio que ao principio decíamos, bueno, igual se nos acaba para entregar e cada vez hai máis xente incorporada. É máis, é un premio que íbamos entregando a xente maior, non por deferencia, porque posiblemente igual que algúns deixarían de estar connosco, como xa ocurreu, vai tocando un momento onde xa se vai entregando pois a xente máis moza, máis mozos que a min incluso. Eso é unha non é que supoñe motivo de ledicia per se, senón que é unha ledicia porque efectivamente demostra algo moi importante, que efectivamente nos vamos a afrontar o futuro en base ao pasado que recoñezamos en nos mesmos. Recuperar ese pasado fai que poidamos cambiar as perspectivas de futuro. Ese tamén é o grande aquí da figura Alexandre. Valentín, moitísimas gracias polo teu tempo. Un abrazo grande desde aquí, desde Montevideo. Saludos do patronato para ti e para esa fundación tan importante para Galicia. Pois moi amables. Saúdos igual, unha aperta enorme e grazas a vos pola vosa labor. Eu estou aquí falando de Alexandre, grazas a vos, sen máis. Bueno, amigos, pois foi eso, Valentín Bóveda estuvo aquí sempre en Galicia. Vamos agora cas novas de Galicia, precisamente, non? As novas. Primeiro, imos dicir unha nova que nos enviou o noso amigo José María Monterroso de Besa. A ver que dice. E que justamente ten que ver un pouquiño con a Fundación Alexandre Bóveda, que estivo presente xunto con a Asociación Cultural O Facho, Cántigas da Terra, a Real Academia Galega de Belas Artes e Amigos dos Museos de Galicia, que organizaron o pasado sábado 10 de agosto, diante da estatua ao poeta Curros Enríquez nos Xardíns de Méndez Núñez na Coruña, unha actividade de homenaxe e conmemoración do 90 aniversario da inauguración do monumento. A vinculación de Curros á cidade da Coruña, iniciada na súa mocidade, quedou definitivamente establecida en 1908, co enterramento do poeta no cemiterio de Santo Amaro. Rematouse o acto cantando o poema que Curros dedica a Rosalía. Do mar pola orela mireina pasar, na frente unha estrela, no bico un cantar. Que guau, que bonito. Bueno, o Día das Galegas nas letras, non as letras galegas, senón as galegas nas letras, reivindicada a figura de María Mariño, verdad? A plataforma de crítica feminista ASEGA decidiu dedicar o Día das Letras, o Día das Galegas nas letras a María Mariño, unha autora que sufriu e ata certo punto segue sufrindo o desdén e o menosprezo dunha boa parte da sociedade literaria, malia a calidade da súa obra.
Como cada ano, desde o ano 2014, o colectivo celebra cada 15 de agosto o Día das Galegas nas Letras, que homenaxea a figura dunha muller que contribuíse de forma sobranceira á cultura en xeral e á literatura en particular. Este ano, o título de Nosa Señora das Letras que a SEGA outorga nesta data foi para esta poeta, María Mariña Carú, a quen se lle dedicou o Día das Letras Galegas no ano 2007, a terceira vez en 45 anos que se lle dedicaba esta efeméride a unha muller. Bueno, caravanas moradas instaladas nas festas de Ames. O Concello de Ames instalou caravanas moradas nas localidades do Milladoiro e Bertamiráns para ofrecer servizos de atención e información sobre violencia machista durante as festas da Madalena e da Peregrina. As caravanas funcionaron en ambas localidades durante as xornadas festivas. O principal obxectivo é proporcionar un espazo de apoio para as vítimas de agresións machistas e servir como punto informativo para saber como actuar fronte á violencia de xénero. O equipo contou cunha psicóloga xurídica especializada e unha educadora social. Durante as festas, as caravanas ofreceron servizo a 860 persoas, das cales 320 eran mulleres, 150 homes e 390 menores. Bueno, buscan unha estrategia para frear a avalancha cantidade de turistas que chegan a Galicia. Unha riada de xente paseando pola Rúa do Franco ou a Praza do Obradoiro, colas de coches para acceder a algunhas praias das Rías Baixas, e lugares nos que no verán é imposible comer a unha hora decente. Esta é a imaxen que cada ano vai en aumento nos puntos máis turísticos da nosa terra. En Santiago aprobaron medidas para regular o uso das vivendas turísticas, algo que estuda tamén a Coruña, así como poñer en marcha unha taxa turística que xa se aplica en zonas de Cataluña. Pero, ademais de tomar medidas, hai outro factor clave que se fará frear esa masificación, o cambio climático. As rexións do sur de Europa poden perder ata o 10% dos turistas se se rexistra un aumento de 3 ou 4 graus de temperatura media. Bueno, queres descubrir os tesouros que agocha a provincia de Lugo? Pois vai yo dicir Francis. Dende o ano 2019, a Deputación de Lugo ven dando a coñecer os recursos patrimoniais, paisaxísticos e gastronómicos cunha sesión chamada Descubrindo Lugo, que inclúe 316 pezas audiovisuais. A Capela de Santa Marta, no concello de Baralla, o Miradouro de Goia, en Xermade, a Praia de Covas, no municipio de Viveiro, ou a Sobreira de Santiorxo, na Pobra do Brollón. Estas son só algunhas das xoias turísticas que se agochan na provincia de Lugo. Ademais, estes audiovisuais contribúen a dar visibilidade a nivel nacional e internacional a aqueles lugares menos coñecidos pola cidadanía. Pois vamos a escoitar a Xocaloma, foliada a Dan Jones. Indo pra feira Dan Jones, todo ele é mal camiño. Indo pra feira Dan Jones, todo ele é mal camiño. Que está neta do demo, metida nun furadiño. Metida nun furadiño. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Por moito que digas, miña cuñadiña nova. Por moito que digas, miña cuñadiña nova. Por moito que digas, túa nai é miña sogra. Túa nai é miña sogra. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen.
Viva Langueirón e Tallo, tellan se so esto. Viva Langueirón e Tallo, tellan se so esto. Eu tamén digo que viva San Pedro de Corcoesto. San Pedro de Corcoesto. Ay la lelo, ay la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virgen do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virgen do Carmen. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Que está neta do demo, metida nun furadiño. Metida nun furadiño. Ay la lelo, ay la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virgen do Carmen. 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 Bueno, vamos agora cas novas actividades do noso patronato, Francis. Como ti ben dixeches, o pasado venres 16 tivemos a conmemoración do Día de Galicia Mártir, coa exhibición do film de Xan Leira, o noso entrevistado, Alexandre Bóveda, unha crónica da Galiza Mártir. E onte tivemos, sábado 17, chocolate e bingo co salón repleto de socios e amigos nunha tarde preciosa de xogo e amizade. As nosas próximas actividades serán o sábado 31 de agosto. Teremos a exposición dos debuxos dos nenos da Escola Galicia de terceiro e cuarto anos e remataremos cunha merenda para os nenos. E para os pais e a familia tamén teremos algún bocadiño. Invitamos, pois, a todos os pais e as familias dos alumnos e aos socios que desexen concorrer o sábado 31 de agosto, o vindeiro sábado. Despois teremos o 13 de setembro unha actividade conxunta dos obradoiros de contacontos e literatura, unha actividade baseada nun conto de Castelao. Reiteramos que os teléfonos do patronato son 2908 0673 e o móvil 098 938 924. E se vos queredes comunicarse connosco, aquí ten que ser por mensaxe de WhatsApp o número 092 001 232. E agora vamos a música. A Kenya, pausa sobre do balado. Pois veña. Moi boas tardes, Xacobe. Que veñan boas Pepiña. Vinte vir polo carreiro e esperei unha vigiña. Pouso saco no balado. Moi cansada non che veño. Anda muller pra dicirche o grande amor que che teño. Ese encontraxe moi bello, chámase con toda carta. Dígase todos os mozos que falan cunha rapaza. Pepiña quero che tanto, teño che tanto cariño. Sempre cando te non vexo, poñome por ti toliño. Xacobe, ti quererasme, pra que queres eses tocos? Si é verdade que toleas, hai chegarme liebros locos. Pepa, antes de alegría, ora polo máis sagrado. Teres mozos que te queiran, pro ningún tan namorado. Os amores e os rapaces se falan cunha solteira. Desde que logran a súa, buscan en a quen te queira. Eso a mí non mo digas,
che moi claro. O mal que algúns fixesen, non deben outros pagalo. So formal que hai poucos, aunque veo que o diga, das mulleres que eu conozo, e ela mellor amiga. E el sol que me alumbra, sempre que estou traballando, estreliña que me guía, no tempo de ir camiñando. Eu sentí non teño acougo, eu sentí morro de pena, eu sentí non sei o tanto, cando non te vexo nena. Eu dun amor estou presa, e quixera verme libre. Que será se ti me queres, e non é imposible. De piñada miña e alma, e diñado meu cariño, moito máis te querería, se me deras un biquiño. Xa comei xa bon partía, moito lle ten cuidado. Vai seguindo teu camiño, non temos nada falado. Se vives con esa idea, podes ir cuidar las cabras. Noches son daquelas nenas que se fían de palabras. Noches son daquelas nenas que se fían de palabras. Noches son daquelas nenas que se fían de palabras. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, son moitos os misterios da illa de Ons, alá en Galicia. Son moitas tamén as razóns para visitar esa illa, a súa paisaxe, a súa gastronomía, as súas xentes, pero ademais, Ons é unha illa rodeada de maxia e de lendas. Ons está situada na boca da ría de Pontevedra. É a illa máis grande e a única poboada do arquipélago de Ons. Ten lugares de curiosa toponimia, como poden ser Laxe do Crego, Alto de Altura, Punta do Rabo da Egua, Praia de Area dos Cans ou o Burato do Inferno. Este é un nome que recibe unha singular abertura na cara sur da illa de 43 metros de profundidade que chega ao mar a través dun pozo e de unha galería. No alto do cantil hai unha varanda de madeira e pedra que rodea a boca da abertura e pon en aviso dos riscos de achegarse demasiado ao bordo. Tamén hai un miradoiro desde o que se albisca a canle e a boca da galería inferior. Hai ademais unha cruz branca posta en memoria de José Luis Herrera Padín, gardamariña da Escola Naval de Marín, desaparecido en 1963 despois de caer no buraco durante uns exercicios de adestramento. É porque ese nome do burato ou buraco do inferno? Pois porque o lugar é protagonista dunha popular lenda que sitúa as portas do inferno aos pés desta espectacular abertura. Contanos máis. Nos días de temporal, cando a forza do mar e do vento arremeten sen descanso contra a costa, a boca da furna emite unha serie de sons e queixumes que, segundo conta a lenda,
non serían outra cousa que os berros das almas en pena atrapadas neste punto polo demo. Ademais, no imaginario popular, esta famosa greta da illa de Ons esconde unha entrada ao inframundo. Os insulares máis vellos lembran que cando mandaban os rapaces cogando, as nais metíanlles amuletos no peto, allos, ervas de San Xoán, follas de loureiro, para que o son non os fixera chegarse ao burato e caer abaixo. Tamén din que cando un náufrago non daba aparecido era porque o demo o tiña atrapado ali abaixo. Entón, os veciños facían a procesión dos fachos, encabezada polo cura ou pola meiga, que comezaba ás 12 da noite no cemiterio. Levaban cadan seus fachos e camiñaban pola beira dos cantís ata chegar ao buraco. Alí rodeábano e dicían unhas palabras, e logo lanzaban os fachos prendidos polo oco abaixo, para que o demo soltase o cadáver. Entón, aos poucos días, o morto aparecía e xa podía descansar en paz. A xente de Ons sempre lle tivo respecto ao buraco do demo, e que a terra de Ons, con esa natureza salvaxe e ese estar fora do mundo, é moi dada a lendas. Chove en Santiago, meu doce amor, Camelia Branca. Cabo de Cristina Fernández, damos por terminada a nosa audición de hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañán. Hasta o domingo que ven, amigos. Ata o domingo. Vida o sol, chove en Santiago, na noite escura. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.